en respuesta a una de las tres preguntas previstas da oposición sobre as fotos publicadas de Feijóo con narcotraficante Marcial Dorado. Núñez Feijóo acusou a Jorquera de sobreactuar e díxolle que solle quedaba sacar o zapato ou emocionarse ata chorar en referencia a dúas accións protagonizadas por Beiras no Parlamento. Daquela, o voceiro de Alternativa Galega levantouse e golpeou co puño o escano de Feijóo, interrompendo a súa intervención. Beiras pediulle un pouco de decencia. Despois, abandonou a Cámara acusando ao presidente de creerse o ser supremo de Galicia.